Ola rapaces e rapazas. Hoxe vou ir a un campo de fútbol abandonado. Bueno, xa vivo cerca daqui, xa pasei unha che de veces, acabo de escoitar algo por aí. Hai unha pola aquí tirada. Por aquí un coche non pasa ahora, Só habría que quitalo. Estes pedrolos aquí. A zona esta está moi silenciosa, Aquí sábese, eso sábese, non é teoría, eso sábese, que aquí antiguamente houve un castro. Probablemente os muros de pedra que hai por aí, probablemente se fixeron cas rocas, cos pedrolos dos castros, probablemente. Xa polo ano 1700, 1800, hasta pode que antes. Bueno, pois nada, vamos ao campo de fútbol, que está ao lado da carretera, non ten moito que ver, só a portería e os vestíbulos, que non teñen nada. Bueno, pois cando chegue xa ensino. Me cago en diola. O camiño este sube por aí arriba, pero eu recordado máis corto. Moito máis corto. E nada, depois o campo eso de aí. Ahora miramos, mira, estes eucaliptos son gordísimos. Son moi gordos, Isto, agora sacaron os de Ponse. Ponse é unha das marcas que fai procesadoras destas. Ainda estiveron xusto aí outro día hai 2 meses. Agora sacaron un cabezal que creo que é o máis grande invento ou algo así, non sei. Aquí está o campo de fútbol. Dixeronme moitas cousas de aquí, que do veciño de aquí cando iba unha pelota que roubaba pel, pero bueno, vamos ver solo o campo. Ti mira. Non sei canto está o quilo de madeira. Si se vende por kilo. Si é leña para queimar, así que se vende por kilo, que está 3,50. 3,50 cada kilo, me parece. Este o campo. Ahora, como me salga alguén ou algo de aí, pois xa quedo aquí no sitio. Non é a primeira vez que me pasa. Se a erva ainda está baixa, porque hai, recordo ir a veces, a erva está por aquí. Chega ao peito. Vamos ver primeiro a portería. Bueno, non sei se se escoitou na cámara. Como un berrido ou algo así. Debe ser un can. Si, será un can. Mira que bo sitio para disparar que carabina, Unha pena que non se poda sacar de casa legalmente. O sea, podes, co papeleo e todo eso, pero a lei di que hai que disparala nun sitio de miña propiedade, onde xa que non podría, desgraciadamente. Pero mira, ten un taluz aquí e está perfecto para disparar. E pois esta portería. Hostia, me cago na silva. La vaina toda, Isto era un muro antiguamente. Cago no toso. Silva e toso, me cago. Vamos a ver se hai algo aquí detrás. Aquí ainda hai 2 anos cazaron 2 jabalís aquí e non me vai salir un. A ver, outro muro por aquí. Estou escutando aí uns cans. Deben ser da aldea que hai aí. Espero que sexan da aldea que hai aí. E agora vamos ver os vestuarios. Estas ventanas non estaban a última vez que fun,
esta última vez que estaba, aquí hai unhas persianas. Son persianas. Isto non sei se sería unha barra para apoiarse aquí na parede, non sei. Moita corda. Isto mellor era da portería. Isto debe ser un baño, porque aquí ten unha tubería. Ao mellor non sei. Non sei por qué. Cheira a merda que diren que nin Dios. Vou revisar que non haxa nada, ningún bicho ou algo. A ver, isto a saber que sería. Estaba falando solo así grabando e resulta que non estaba grabando, que se me cortou aquí. Pois nada, aquí a ventana. Antiguamente sería vallado por unha reja. Eu falando solo por aquí e resulta que non estaba grabando. Imported. Non sei que é. Non vin esa cousa na vida. Máis cordas en maleza, maliceta, moitas latas que deben levar aquí polo menos 20 anos, pero perfectamente. Isto debe levar 20 anos ya. Cristal. A única vez que vin xente aquí foi este ano, a principio de temporada, que aparcaron aquí, sería nada, había aí un Audi aí, un Mitsubishi Pajero aí, así vermello, e por aquí outros dous, non me acordo, sería un Suzuki Vitara de segunda xeración, creo. Este o Suzuki co remolque. Acórdome dese día porque iba eu tamén ca chaqueta naranxa e pasei por aí. Es que estaban aquí aparcados e empezaron a mirar, porque ademais creo que eses son de outra cuadrilla que eu non coñezo. A verdade non sei quenes eran. A min, como eses coches non os coñecía, non sei, serían da outra cuadrilla, e os da outra cuadrilla non os coñezo de nada. E non des miraron aí extrañados, eu igual, porque a primeira vez que os vexo aí, que os vin aí, probablemente levan neste sitio anos, probablemente. Pero eu, foi a primeira vez que os vin, e nunca máis, o sea, en esta temporada non os vin nunca máis, só ese día. E despois, non sei se foi outro día que subiu pola carretera que me pasaban por aí e pasaba o mesmo coche. Ahora vou falar bueno, non sei nin falar. Vou pa carretera. Aquí foi onde cortaron os árboles hai uns meses. Non era unha Ponzi, creo que era unha Case. É que a Ponzi mola moito, só la vi unha vez, son enormes. Pero estas máis ainda, son normales. Aquí está a carretera. Un coche por aí. Primeira vez que vexo esa leira limpia, polo menos en que teño recordo. A ver quen é. Non sei quen era. Vou ensinar a señal. Bueno, señal con 20 ou 30 anos no outro coche e nada. Vou facer que estou falando, vale, porque estaba mirando polo outro coche máis. A tipa estaba mirando polo retrovisor. Outro máis.
bueno, irei para baixo. E este vídeo queda aquí. Ala, veña, a próxima. Hasta a próxima.